como está este Obradoiro. Cando xoga ben gaña e cando falla tiróns, tamén. Tres partidos, tres vitorias. Fronte ao Betis arrancou desatado, da man de Beliauskas e Down, e tomou 7 puntos de vantaxe. Pero rápido baixou o nivel e posibilitou a reacción andaluza. 26-22, ese foi o parcial do primeiro cuarto, e este foi o guión do partido. Con tiróns do Obradoiro e respostas do Betis, lideradas por Harrow, e sempre consentidas por unha inconsistente defensa galega. Así foi ata os 3 minutos finais, os decisivos. O marcador sinalaba daquela 3 arriba para os galegos, pero neses intres Obradoiro apertou atrás e arriba Pozas e Virutis marcaron a diferenza. 7 puntos de Virutis nos últimos minutos, 17 en total, e 23 de valoración para Pepe Pozas. 87-80 foi o resultado. O sábado agarda Bilbao, en Miribilla, e a opción de volver a gañar e festexalo 8 de outubro, o día do 50 aniversario, a fronte da clasificación da ACB.